Son as 3 da mañá e non teño sono. Levántome da cama para coller o portátil. Non me gusta ter tempo libre, penso demasiado. Adianto algo de traballo ou continuo cos correccións do artigo científico que xa me declinaron polo menos 2 veces? A parte de todo, case nunca aceptan artigos con unha única autoridade e iso non o podo cambiar eu. Agora, desconectada da universidade, todo é máis difícil, pero o traballo está feito e non quero sentir daquela así que perdín o tempo. Na publicación científica, o 90% dos artigos son revocados na primeira lectura, a do editor. Só un pírrico 10% supera esta primeira criba. Dese 10%, a mitade son denegados polos colegas na revisión por pares cegos. O 50% que se acepta dese escasísimo 10% inicial son manuscritos que requiren cambios profundos na abordaxe ou na redacción dos resultados de investigación, cambios que te empantanan por semanas sen ningunha garantía. Neste sistema inadvisível da investigación científica, todo o mundo cobra salvo o investigador, que afogado perante o abismo dos gastos ordinarios acaba por sucumbir ao clientelismo do catedrático ou do grupo de fraudulenta coautoría de rigor. De fondo, entre imaxes de bombardeos e trifulcas políticas, o presentador do 24 horas recordalle ao telespectador que virá un inverno duro. De suba de prezos, de escaseza de gas, de suba de tipos de interés, de aumento dos microcréditos, unha débeda pública desbocada. Entón ven má cabeza o lema dos Stark, a famosa familia co que arranca Xogo de Tronos. Winter is coming, aproxímase o inverno. Na ficción, os protagonistas máis novos son fillos da primavera, nados cando os tempos eran mellores e as colleitas frondosas. A miúdo nos din que tamén nós, millennials e xeración Z, somos fillos do bo tempo e da abundancia, que ignorantes do duro inverno descoñecemos a frustración ou a poupanza, e como na novela anuncianos de cada certo tempo o fin da canícula. A xente de agora... Así comezan todas as boas frases que acaban cunha crítica mordaz á actitude de quen se queixa perante a implacable voz da tradición. En parte como consecuencia de interiorizar a lenda que nos di que existe unha correlación lineal entre o nivel de estudos e o posto de traballo, é certo que os ilusos millennials da xeración Z esperábamos optar a un posto estável no que puidéramos medrar persoal e profesionalmente logo de sacar 2 carreiras, 3 mestrados, saber idiomas, facer exercicio e ser viaxados. Obviaron eses científicos da Universidade da Vida que promulgaron tan infausta teoría o factor estómagos agradecidos. Trovadores que cantan polos bares homenaxeando a obra de Vicente Risco, a dun porco de pé que logo de 90 anos aínda non lle chegou o seu San Martiño. Desequilibrios territoriais, protección das minorías, defensa do medio ambiente, igualdade entre homes e mulleres, saúde mental, soldo digno, vivenda, regulación do aluguer, conciliación familiar, cidades sostíbeis, saúde sexual e reproductiva, son, para os cuñados do sistema, temas pusilánimes, prescindibles, de frouxos. Estando todo feito, vimos deixar caer precisamente as vos costumes, nos dirán. Ninis, xeración de cristal, non deixan de ser todas elas verbas que confirman a crítica histórica do ser humano á timonata xeración que o continúa. Eu, pola contra, nesa xeración da que fago parte, vexo valentía, pensamento crítico, resiliencia, empatía, ganas de desenvolverse persoal e profesionalmente, de beber a vida, de disfrutala. Pero tamén vexo e sinto a desilusión, o medo ao fracaso, a frustración, o desemprego, os traballos precarios, os anos que pasan, os plans que se esfuman. Cada nova xeración avanza cos temas que lle preocupan e lle atinxen. Nada está mellor nin peor nin o camiño completado. Por suposto, necesitamos de quen sabe máis por vello que por demo, pero tamén de quen ven con forzas renovadas e mirada limpa para depurar o que naceu por rela. Nisto interrómpeme de fondo o meu espertador. Así parece que toca arrancar o xoves sin o artigo revisado nin o traballo adiantado. Pero bueno, quédome con que a xente de hoxe sabe apañar un xersei cando ven o inverno e sente frío.